Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Ahora mismo que o viñedo, que a uva, se encontra en plena maduración. Nos comezamos fai unhas 2-3 semanas, máis ou menos, o que os controles de maduración. Os primeiros foron para poder establecer o que as datas límite para a aplicación dos derradeiros tratamentos fitosanitarios. Nos, no noso caso, os cortamos o día 9 de agosto foron. Pero bueno, independientemente deses primeiros controles, pois seguimos facendo controles semanales para poder ir vendo un poquinho como vai evolucionando a maduración este ano. Respecto, por exemplo, que o ano pasado foi unha campaña entre normal e un pouco adiantada. Nos comezamos, creo que foi o día 13, 14 de setembro, máis ou menos. Este ano pois estamos adiantados unha semana, 10 días tranquilamente. De momento non temos datas fixas para o arranque da vendima. Calculamos eso que vai ser a comezos do mes de setembro, pero eso que si vai ser o día 5 ou 10, pois bueno, ainda dependerá un pouco dos controles que fagamos a partir da hora, como veña tamén o que é a climatoloxía. As previsións apuntan a que vamos seguir tendo tempo seco, soleado, incluso con bastante norte. Isto en que vai repercutir? Por un lado vamos ter unha maduración acelerada, pero ao mesmo tempo, pois bueno, mellor podrán ir ao que a máis algúns síntomas de estrés hídrico que se viña vendo nas últimas semanas. Calculamos que poida ser eso, día 5, día 10, dependerá un pouco, pois bueno, da evolución da uva nestas semanas que quedan. Aí, por exemplo, pois eso, nestas últimas semanas tuvemos unha maduración bastante acelerada. Estas semanas choivas que tuvemos, pois bueno, a verdad que viñeron moi ben. A única pega é que non foran un pouquiño máis, non? É dicir, sí que detectamos que hubo unha rehidratación considerable o que da uva. É dicir, esa pouca auga que caeu foi suficiente para que a planta rehidratara. Un pouco por qué? Porque ainda que non penetrara máis de 5 centímetros, 5 ou 10 centímetros como moito podría penetrar ao que a humidade no solo. Aquí en Galicia, bueno, sobre todo na nosa zona, en Rías Baixas, pois bueno, que a planta non está acostumada as raíces da planta non teñen que ir ao fondo, non? A profundidade a buscar humidade. Por qué? Porque normalmente a sole ter un pouco a flor de suelo, a flor do chan. Entón, boa parte das raíces son moi superficiales. Entón, cando tes orballos consistentes ou incluso pequenas precipitacións como as que podemos ter esta semana, a planta se aproveita e se nota xa dun día para outro, xa se nota o que há esa hidratación. Pero bueno, que o que poderá pasar a partir da hora hasta a vendima, claro, o ser moi pouca cantidade, que non chegou a penetrar moito, tamén agora conforme pasen varios días de tempo estable, sobre todo o haber norte, enseguida vai volver a secar o solo. E iremos vendo que outra vez a uva seguramente volva a deshidratarse. Pero bueno, nestes controles que seguiremos facendo, pois teremos que ir vendo como vai evolucionando. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Que se adiante ou non a vendima, pois bueno, que non afecta, é dicir, se pode afectar máis, é dicir, que ao ser unha maduración moi acelerada,
que os parámetros que non vayan equilibrados. De momento sí que están indo bastante equilibrados, o que é a graduación alcohólica coa acidez. Claro, tío, que tes que é unha maduración moi rápida na cal a concentración de azúcares non é tanto, é parte por maduración, pero outra parte pode ser por concentración, porque a uva ao perder líquido, claro, os azúcares que hai se van concentrando, pero claro, o problema é que a acidez non baixa todo o que debería. Por qué? Porque tamén se vai concentrando os ácidos que tes dentro da uva. Nos calculamos que, bueno, respecto que o ano pasado, que pode haber un descenso de un 10-15%, ben, pero bueno, o que hai que pensar que o ano pasado foi unha colleita histórica, foi moi grande, entón, bueno, a colleita deste ano, non sei, pues, bueno, no que a bodega Condes Albarei creemos que podemos rozar o mellor os 3 millóns de kilos, entón, que, bueno, que estamos falando que pode ser igualmente unha colleita abundante, pero, bueno, que a cantidad final vai a depender moito de como de hidratada entre a uva, é dicir, se volvemos a ter outra vez precipitacións antes da vendima, vai a axudar a que a uva volva a rehidratar, ou polo menos que non perda parte do peso, pero se non temos máis choivas, pois sí que vamos a ver conforme vayan pasando estas semanas que quedan antes da vendima, de que se vai a perder parte da colleita. Traballos, pois bueno, seguir mantendo aireados o que os viñedos, dicir, pois bueno, as parcelas deberían de estar despuntadas, o que a vegetación do solo debería de estar desbrozada xa, porque agora, ainda que vexamos, pois bueno, que días como hoxe, por exemplo, que está o tempo seco, soleado, pois tamén sí é certo que está vendo moitos orballos. Entón, pois bueno, sí que hai aí unhas horas de humidade que, se a parcela non está moi ben ventilada, pois se poden dar condicións de botrite. Unha vez que xa se aplicou o derradeiro tratamento, pois eso, manter o que as viñas ben ventiladas, ben aireadas, estar un pouco todos preparados po pistoletazo de salida, que se vai quedando menos. O Concello de Cambados xa ten os datos que confirman o rexurdir da Festa do Albariño tras a pandemia. E a suma total dos visitantes durante os 10 días que duraron as festas, 286.487, máis os turistas, é dicir, os que pernoctaron, dá un total, que son 63.340, dá un total de 350.227 personas, que está, desde logo, moi por encima de calquera expectativa que tivéramos e das cifras que nos falábamos, que podíamos, sendo moi optimistas, falábamos de ata 200.000. Son datos recompilados pola Mancomunidade do Salnés cun sistema novidoso que contabiliza e clasifica as tarxetas SIM dos teléfonos que se conectan á antena de telefonía móvil, permitindo incluso diferenciar entre visitantes que non pernoctan e turistas que o fan como mínimo unha noite. Se o sumamos, os sábados acadaron a 60.000 persoas en Cambados. Visitas, é dicir, que non pernoctaron, un total de 286.847, sendo o día de máxima afluencia o día 6, o sea, o sábado do Albariño, con 44.479 visitantes, e se nos vamos a os que pernoctaron, temos 14.895. Con esta información na man, o Goberno local refórzase na súa aposta por alongar ata os 10 días as festas e por diversificar os espazos, cambios cos que buscaban mellorar o Albariño e evitar no máximo posible as masificacións. Eu creo que o Albariño hai que ir cambiando, como prácticamente no tempo que levamos nós no Goberno Municipal, dende o 2015 para aquí, non hubo ni un solo ano que non se fixeran cambios no Albariño. Cambios de mellora na limpeza, na seguridade, nos baños, cambios que supón, por exemplo, eliminar todos os postos que había polo paseo marítimo, polo parque, de venta de alcohol, etc. E o que supón, digamos, diversificar espazos e tratar de evitar grandes aglomeracións seguirá sendo, pois, unha das prioridades. Por procedencias, o resto da provincia de Pontevedra, a Coruña, Madrid e Barcelona foron as máis repetidas a nivel estatal. A nivel internacional foron Alemanha, Portugal e Francia. Mais dunha semana despois da despedida da Festa do Albariño, o Concello de Cambados celebrou hoxe o último acto, a recepción oficial das adegas que resultaron gañadoras na cata concurso. Darlles un máis amplio recoñecemento por parte do Concello de Cambados a ambas adegas. Estamos orgullosos de que as dúas primeiros premios sexan do Val do Salnés. Tamén temos que facer patria en eso, no viño e na comarca.
E ademais, moi próximas, non? A de David, moi próximas a Cambados. Nesta 34 edición o primeiro premio recaeu na vilanovesa Bodega Davide. Co seu albariño Davide conseguiu conquistar o panel de cata. Brindar este premio, este recoñecemento a todo o sector, ao Consello Regulador e a toda a denominación de origen Rías Baixas, non? Entre todos axudamos a ocupar este podium, pero non este podium de denominación, non? De viño, de calidad e de referente en todo o mundo, non? O segundo quedou en Ribadumia. Bodegas Chaves foi galardoada coa prata polo seu albariño Rías Baixas Castel de Fornos. Sexa, bueno, pois un reconhecemento aos albariños que se fan aquí nesta zona, aínda que, como di David, a calidade do albariño xa non ten dúbida ningunha e é o conxunto da ADO, todas as súas subzonas tamén, as que estamos abrindo polo mundo esa imaxe de calidade do viño albariño. Despois de 34 anos de historia, o peso da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados está máis que demostrado e esta mañá foi corroborado polos gañadores desta edición. En tan só unha semana xa notaron como se disparou o interese polas súas elaboracións. A notoriedade e repercusión foi brutal. Nos, afortunadamente, temos levado algún outro premio nacional ou internacional, sin embargo, a repercusión mediática de isto, pois a min podo decir que me sobrepasou, non? Locura, non, estes días, bueno, pois as chamadas, non só de recoñecemento, sino tamén procurando os viños, non, para distintas tendas, distribuidores, e un pouco a xente quere probar os viños do palmarés, entonces, pois sí, notouse. Ainda que xa son dous viños con un recoñecemento e un prestixio e que non son recén chegados ao mercado, pero desde logo que este premio vai ter repercusión no nome, na difusión e nas ventas, por suposto, que ao fin e ao cabo é o que mantén en pé calquer negocio. O terceiro premio foi pro albariño Veiga da Princesa da subzona do Condado do Tea. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Estación Fitopatolóxica do Areiro prognostica un adianto da vendima deste ano. Segundo estes expertos, as condicións climatolóxicas solleiras que se deron no mes de xullo e que se manteñen na actualidade provocarán que a recollida da uva se teña que facer antes do previsto. Ante esta situación, as grandes adegas xa non permiten aplicar tratamentos químicos nos viñedos dos seus viticultores. Dende Areiro explican tamén que, segundo as mostras de uva recollidas, o grau alcohólico móvese entre os 6,73 e os 8,67 graus. En canto ao mildio, xa non existe risco de que o fungo dane o acio. A este respecto, tan só debe preocuparnos que afecte a masa foliar, provocando unha caída de follas. En canto ao idio, sí que se detectou un incremento de follas con síntomas deste patóxeno. Aínda que xa non pode afectar a uva, os viticultores poderán facer unha actuación puntual. A estas alturas do ciclo da vide debe prestarse especial atención á botrite, xa que a sensibilidade a sufrila aumenta a medida que medra a concentración de azucre na uva. Mais aínda se temos en conta a elevada humidade. Os expertos de Areiro recomendan tamén a vixilancia dos síntomas de golpe de sol, de plantas con alteracións de madeira, da aparición de máis cepas con síntomas de estrés hídrico e do repunte de erinose de verán. A Deputación de Pontevedra vén de publicar o anuncio da poxa para a colleita de uva albariña e outras variedades brancas da leira do Castelo de Soutomaior. Esta emblemática finca propiedade da institución provincial conta cunha explotación vitivinícola dende o ano 1984, que ocupa unha superficie de máis de 4 hectáreas das 30 coa que conta todo o complexo histórico e patrimonial. As empresas interesadas en recoller e aproveitar comercialmente a uva do Castelo poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 28
24 de agosto. A adega adxudicataria levará a cabo a vendima na mesma veiga do Castelo e encargarase tamén do traslado da uva. O único criterio de adxudicación que se ten en conta é a poxa máis alta, partindo dun prezo mínimo establecido. Este ano a subasta da Deputación iniciase cun tipo de saída de 1,25 euros por kilo de uva albariña e de 0,95 para as outras variedades brancas, IVE incluído. Prevese que a colleita será máis pequena cada curso pasado por unha menor nascencia de acios. Calcúlase que pode acadar os 12.000 kilos de uva entre albariño e variedades, case 5.000 kilos menos dos recollidos no 2021, pero por enriba dos 11.024 kilos de 2020. De todos os xeitos, trátase de cifras moi afastadas do récord de máis de 23.000 kilos alcanzados durante a nada de 2013. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.